Silencio aí atrás. E se non si estresa, vai, poño o micrófono a falar. Poñe poñe todo. Pero baixar. Aí vai, Josefa. Bien. Everybody, let's go! To dance, free dance, ritmo. Realización, Xurado, que? Como vedes? A verdade é que unha actuación deste tipo dá gusto, vese o resultado. Un forte aplauso. Algunha opinión? Bueno, eu non vía nada, pero moi ben, Pero escoitaches, non? Espectacular. Moi ben. Dá gusto ver cando facedes algo así de con entrenado, sabedes, ben feito. Este estaba moi ben feito. A min encantoume, de verdade, daba gusto verlo,